Señora Prado, como siempre, procura confrontación directa, que é a estrategia das persoas que non teñen argumentos reais que ofrecer. Este proxecto de lei é economicista, quebra dereitos de cidadanía e quebra dereitos do que se chama galeguidade, porque mestura todo, todo. É un totum revolutum totalmente inaceptable porque non clarifica. E ademais, cando vostedes falan das entidades, das tipologías, eses cinco, e establecen unha que se establecerá por como se regularizará posteriormente, introducen inseguridade. E vou ler, porque teño a autorización da entidade que recibiu este correo electrónico, cando remitiron un comunicado escrito en galego, a resposta que lle dedicou un grupo cultural, non vou dar o nome. Por que non empleáis en vuestros comunicados la lengua española, tal como se entiende uno con el franchute en toda la Suiza? Dejaos de chorradas nacionalistas, la pobre Galicia. Sin España no significa nada en Europa. Viva la Galicia de siempre, arriba España. Recuerdos desde la tierra comiendo empanada y pulpo. Eu, de verdade, teño moito medo de que precisamente con esta nova lei se introduzan, sobre todo con aquelas asociacións sin ánimo de lucro, pero que establecen lazos empresariais, xa me dirán vostedes, que todo isto se lle dea un crédito de galeguidade. Xa me parece un escándalo que existan estas cousas, pero coa nova redacción, pois isto vais a incrementar, porque desde logo, e logo, o das redes sociais, insisto, é un medio, unha ferramenta, e non pode ser un fin. Un medio que utiliza calquera persoa. E desde logo, o que hai que facer xa, e xa se dixo aquí, é establecer unha lei de cidadanía galega no exterior. Se se está facendo en Castela e León, con máis motivos se ten que facer en Galicia. Máis motivos se ten que facer en Galicia para non cometer a torpeza de facer unha lei de galeguidade que mestura os conceptos e que incumpre o propio mandato que establece o estatuto. Porque se vostedes introducen despois os dereitos económicos, eses non figuran no artigo que precisamente recoñece dereitos ás comunidades galegas. Non figuran aí os dereitos económicos. Por lo tanto, terían que modificar o estatuto. Ou pretenden modificar o estatuto de Galicia con este proxecto de lei. Pois, por lo tanto, hai que ser clarinos. E entón, por iso nos pedimos a devolución que se elabore de forma clara o que son dereitos colectivos separados dos dereitos individuais que teñe dereito toda persoa galega que reside no exterior. Toda persoa galega, porque incluso, xa se dixo aquí, no artigo 3, tal como se redacta, unha persoa é galega, se nace en Galicia e emigra a outra comunidade española do Estado, pero deixa de serlo se despois se emigra fora de España, xa que figurará no PEE inscrita na localidade desa comunidade. Por lo tanto, hai que clarificar o que son dereitos de cidadanía galega no exterior. Iso é urxente. Ese é, desde logo, igualmente que fixo alusión o señor Forquera, nas nosas emendas parciais tamén introducimos na exposición de motivos que hai que facer. Hai que facer esta lei e separarla do que debe ser unha lei de comunidades galegas no exterior. E, desde logo, hai que definir de forma moi clara que son as tipoloxías para non dar lugar a inseguridades. Nada máis. Hasta logo.